Pois temos que falar de fútbol. Eu decía que eu vou rajar un pouco, se me permiten a expresión. A mí non me gustan as invasións de campo. Que queren que lles diga? A orde, aínda que sexa un partido de fútbol, o fútbol non é excusa para saltarse as normas. Pero bueno, din que unha vez é unha vez, unha celebración especial. Bueno, vamos a ver que opinan hoxe os nosos convidados Fernando Blanco e Fernando Sampedro. Falamos de fútbol, o Deportivo ascendeu, onte foi oficial. O Deportivo tirou o partido, cosa que tampouco me gustou, e o Real Madrid este ano pois fixo unha tempada que non está á altura do que se esperaba nin do que querían os propios integrantes do clube merengue. Fernando Blanco, que tal? Moi bo día. Hola, bo día. Fernando Sampedro, que tal? Moi bo día. Aquí andamos, bons días. Bueno, gracias aos dos por estar aquí, Bueno, nada, un placer. Eu non, pero vos tedes cara de resaca, Non, eu non. Eu teño cara de cabreo. Por que, Non me gustou nada o tema sobre todo a defensa en internet de moita xente da invasión do campo. Pero non, eso non é que non é ningunha sorpresa. Xa se sabía, da igual que avisen durante o partido, que por activa e por pasiva, que se sabía que iba a ocurrir. Ocurriu sempre, ocurre en todos os campos prácticamente. No. Só ocurrir, pero penso que o problema que había aquí sí que é verdade que se fai en moitos campos cando finaliza a tempada, pero aquí o problema que había ademais é que había unha parte de os xareiros que estaban en contra, que se vai a xogar o día 4 o partido de España-Iraq, que han destrozado o campo completamente con o tema de porterías, as redes, arrancaron o centro, o sea, o centro do campo ali, onde o círculo onde se saca de inicio e despois no descanso. E que arrancaron trozos de césped, non, Fernando? Arrancaron trozos de césped, sí, porque hai fotos incluso nas redes que a xente está exhibindo, pero a mí o que máis me chamou a atención foi que non sei con que pretexto, como porque se fora a facer unha remodelación do campo igual o entendía, pero é que igual por poñer unha cifra, pero 7.000 espectadores arrincaron o asiento e salían con eles pola rúa. Eso foi o que máis me chamou a atención. Eso me parece unha barbaridade. A policía detrás deles en algún, non correndo, sino os que había na porta, e lle sacaba o asiento e o volvían a meter outra vez para ali, pero que eses asientos xa non valen para colocar porque están todos destrozados. O sea, eso que me digo, pero para que quero o asiento? Sí, que é verdade. E que é como, a ver, eso xa sería reflexionar sobre a deriva da sociedade actual, para onde vamos, non? Se sale un pouco da tertulia, pero, a ver, que sentido ten familias con fillos sabendo que están facendo unha cousa que non se deban, que sexa extraordinaria, é igual, é dicir, si tes un fillo pequeno e o fillo escoita por megafonía, por favor, non baixen ao terreo de xogo. E esa familia alenta que ese fillo e filla baixen infrinxindo esa, digamos, recomendación non da autoridade, porque non é autoridade, pero é o dono da propiedade, como se vos invito a vos a ver o partido do Depor do Ascenso en casa, en vez de estozar esa finca co alegría. Non, o hoxe aquí, como se o último partido do Depor ascendeu, pois agora aquí destrozamos o estudio, os micros e todo, e rompemos todo. Pero mira, a mí faime moita gracia que fai un mes estaba previsto para o día 13 o concerto de Riazor del último de la fila, non? Sí. Vale. Se decidiu por precaución suspendelo, claro, leválo para Santiago neste caso, por si se xogaba o playoff, acaso se xogaba o playoff. Vale, bueno, vale, pode ser unha razón. E logo pasa o de onte. Xoga España, a selección española, que non ven cada mes a xogar a Coruña, nin moito menos. Vale, é un partido amistoso contra Irak, que non ten o maior interese, pero, bueno, creo que hai bastantes entradas vendidas, vale. Moi ben. E 4 días antes, pois pasa isto. Mira, pois cada un ten o que se merece, que eu faime moita, non quero despotricar tampouco, pero faime moita gracia cada vez que se di que o Depor ten a mellor afección do mundo. Non, señores, non. Nin moitísimo menos. Onte non me pareceu, eu son deportivista, É unha demostración máis de que non. Que as hai peores, claro que as hai peores, pero tamén as hai un pouco mellores. E aquí, claro, os que somos de Coruña ben sabemos que hai moito postureo nesta cidade. É que a gracia de eso, de arrancar un trozo de césped, tes un trozo
Eu non teño un trozo de césped na miña casa. Do Bernabéu, verdad que non? No, nin do Bernabéu, que non se me ocurre xa. Claro, primeiro porque non tes finca, verdad? Pero ainda que a tivera. É que non é Non o vou replantar. Pois ademais, estaba o presidente da Federación Española de Fútbol, Sí, Louzán, estaba o presidente do Comité de Adestradores do Nacional, estarían facéndose cruces. que vende ese espectáculo, porque aparte... E todos eses rapaces subidos no largueiro da portería, Tamén. que tronzan nese momento o largueiro, hai unha desgracia. É que ten que pagar eso o seguro do Deportivo que non ten culpa. Cortaron as redes das dúas porterías. O do corte das redes entendo que suele ser unha tradición no fútbol, pero sí, que o fagan vale. os equipos, os xogadores dos clubes. Claro. Non os xareiros. O fixeron os xogadores do Depor cando se subiu a segunda, hai 2 anos, lembro a varios xogadores cortando, pero varios xogadores. Sí. A afición a mí me parece que o feito da multitude, as multitudes son peligrosas sempre. Eu digo cuidado, que non soe mal, pero o digo tamén con toda claridade. Cando hai moita xente xunta, é cando máis ao mellor temos que ter cabeza. Claro. Porque estamos falando dun tema que do fútbol, bueno, unha vez cada 10 anos que subo o Depor, e que é igual, dicir, non é excusa. A mí me parece, compañeros, é unha opinión persoal. Eu hoxe estou preocupado porque non me gustou. Eu que vivín ali en directo, a mí xa me pareceu, vamos, de escándalo ver a xente como baixaba, aparte, pois eso, porque saltándose todas as recomendacións. Podes baixar, digo, anunciaron o que ti dices pola megafonía, vin ao presidente, escote dicindo que no, cando a xente gritaba invasión, el facendo gestos de que no. Claro, sin embargo, se lanzaron, podían, saltar ao césped, e si queres, pues bueno, celebralo con algún cántico de saltar, pero o tema de arrancar os cosas, asientos, o césped, as porterías, sentados... Os aspersores. As persoas de riego, tú sabes, a pasta que ten que pagar o Deportivo. Xa quedou inutilizado por riego. Lle vai a dar tempo a preparar todo eso. Non. Había unha xuntanza hoxe co subdelegado, con Julio Abalde, sí, as 8:30 xa da mañá. Xa estaba prevista, pero claro, agora mellor es que lles cambia a orde do día. Eu digo de verdade, e o que non lle guste que me escoite, porque os que falamos públicamente que me digan o que queiran. El teléfono da radio, se me queren contestar, 981 66 6228 66 6228. O que non lle gusta isto que vou a decir, pero me parece que para calquera persoa que respete as normas e a lei, os xareiros do Deportivo que baixaron onte o céspede, que fixeron estas barbaridades, que lle repercuta ao clube a multa, Claro. Es que me parece unha barbaridade. Pero como os localizas? É que... A todos os socios? Non, claro, tampouco, non son todos. Ese é o problema, pero bueno, ahora... había 20.000 persoas. Pero hai cámaras e se pode identificar a moito. 20.000 persoas no, que 20.000 baixaron. No, pero mira, con que se faga un, pues mira, aos 20.000 no, pero se hai 1.000, proporcionalmente se lles que paguen todo. Que pasa se ahora lle sancionan e lle meten 2 partidos de clausura ao campo, os 2 primeiros de primeira? É un deles é o Deportivo Madrid, é outro Deportivo Celta, por exemplo. Sí. Por exemplo. Que pode ser? A ver. Pues eu son o Deportivo e digo, pues mira, 2 ou 3 partidos de portas pechadas e non entra a afición, a ver si... De verdad, e estou falando que eu son do Depor toda a vida, fun abonado, fun socio moitos anos, creo que teño, non son sospeitoso de ser dos que veo o Depor dende fora, Non. Ese soy yo. Bueno, eu veo xogar na tele, non o podo seguir, porque entre outras cousas non hai maneira de ser socio do Depor abonado agora. Aparte o que ti dis, o sea, ayer, por exemplo, non valía de nada que o policía que ve salir con o asiento, pois o veo que dé un porrazo, non ven a conto, pero si lle vai a sanción económica ao bolsillo, un porrazo non, pero de alguna maneira en un altercado... Ou lle proíben ir a 7 partidos a ese socio, saberás como outra vez non vai. Nin fai eso. Fernando, non se trata, como decía eu de broma pola mañá, que vayan cos cabalos e coas porras, non? Claro. Pero a policía tamén está para parar a xente, cun porrazo non, pero os antidisturbios se plantan ali e non deixan ir a faen unha barreira. É que eso, eu creo que tiñan que ter previsto, que os avisos non iban a servir de nada, pero... Eu penso que foi pouca presencia, eu creo que... Claro, é que igual confiaron demasiado na xente. Sí, bueno, pues sí, porque sabes que pasou? Hai 2 anos non pasou nada. Non. No ascenso a segunda foi modélico. O que non me gustou tampouco foi un prólogo. A semana pasada a xente foi, digamos, como espontaneamente a 4 caminos cando se ascendeu. O Concello da Coruña puxo unhas barreiriñas, pero a xente subiu a fonte. Esta vez
igual que sucedeu hai 2 anos, xa puxeron un doble balado, só foron os xogadores, que tampouco podemos subir. Hai xente, me din que hai xente, incluso un veciño de Culleredo, que foi á fonte, subiu, resbalou e se deu un golpe na cabeza. Bueno. Despois, quen paga todo eso? Pois E aparte de que esa persoa se fixo dano, pero non é lle culpa de mandou- ninguén. Ninguén lle mandou subir ali. O tema da fonte xa o partido anterior que xogou o Depor co Valladolid xa romperon todo o do riego tamén na fonte de Catro Camiños. Sí. Onte, como diste, porque estaba vallada, pero xa subiron outra vez e romperon todo. Eu vos pregunto, imaginarvos que non estamos que en verán ou durante a liga, no outono, en outra época do ano, un día normal. E resulta que unha noite entra xente en Riazor, empeza a romper asentos e se leva trozos de céspede. Que pensaríamos? Que é un acto de vandalismo? Claro. Que foi o que sucedeu onte na Coruña? Vandalismo puro e Igual. duro. Ollo, que non estou falando ni criticando a ninguén, estou criticando a afición, que moitos serán de aquí, de Culleredo, de Cambre, da Coruña, sí. a afición, no. como público, como membros dunha sociedade. A mí me parece, o de onte, me dá igual o que me digan, me parece unha falta de respeto a ese club que tanto din amar. Sí. ese club e ao resto da afición, que nos parece fatal. Pero bueno, vamos a... Pero bueno, que nos chamarán que somos os Grinch. O que desfacha, porque hoxe dices unha cousa en contra do que pensa todo o mundo, desfacha. bueno, sí, tamén. Sexas de izquierda ou de dereitas, cuidado, Mentres vayas en contra da multitud. Claro. Pero bueno, vamos a falar do bonito do Depor. Onte tiraron o partido, non? Sí, eu penso que sí. Penso que Estades de acordo? era unha festa, sí que estaban pendientes do partido do Racing de Santander, que era o que lle preocupaba tamén ao presidente por o tema de que si perdía o Racing podía o Depor ser campeón. Pero se non ganas o teu... Pero xa vendo que Pero o Racing empezou ganando rápido, xa ao descanso iba 4-1, xa despois dixeron, bueno, pues xa aquí xa non pitamos nada. Entonces, bueno, hai boa relación con Las Palmas, a xente todo o campo berrando Valerón, en moitas fases do partido, ten a Jeremai, ten a Manuel Pablo, entonces penso que había unha xornada de hermanamiento. É que ao final do partido, se vos fixades, Zaka xa normalmente non presiona moito, pero que onte miraban dende 3 metros, a decir, e o Las Palmas xogaba un rondo, é dicir, que non atacaba. Tampouco saiu con moita intensidade. A mí non me gusta esa que hubo un actitud, momento que Las Palmas estaba fora do playoff por os O resultados dos Deportivo outros onte, partidos. a miña impresión, se quixera teria ganado ese partido. Sí, Sí, bueno, porque xa o demostrou que a alineación que presenta de inicio. Sí. Bueno, pero eso era todos esperado, queren xogar. Fernando, eso era esperado, é dicir, Pero tiña que dar normal homenaxes é que- a algúns, non? Pero é o esperado, pero normal é que se ti xogas con 11 que non xogan habitualmente, excepto Soriano, que lle deu para que cumplise toda a tempada completa Sí. de titular, pero que os demais cantos minutos xogan. Entonces, o normal é que perdan contra un equipo como Las Palmas. Claro. Esa é outra. Que tampouco me pareceu tanta cousa, Pero bueno, Non, o sea que- esperaba un Las Palmas que ao principio parecía, pero porque o Depor non estaba. O Depor, eu en penso canto... que si o Depor lle presentou aquí o partido e o equipo que presentou en Valladolid, o Las Palmas non ganan nin de broma. Eu creo que non, Eso que ten nomes curiosos, Sí, Mika no. Mármol, Kirian, Sí. o propio José, que mira, en media tempada Bueno, meteu 10 goles. Gese fallou Sí. 3 goles. Sí, Gese, sí. en este momento, con todo cariño, é exfutbolista, Bueno, Porque onte fallou vale, dúas. sí, fallou dúas que son Germán, imperdonables. Germán hai que decir que tamén estuvo despistado en algunha, pero Germán a que lle sacou dos pés, vaya parador. Pero chegou en Navidad meteu, en Sí, 5 meses meteu 10 Hombre, goles. porque ten máis calidade que o resto do equipo. Está máis para la Isla de las Tentaciones que para jugar. O problema de Sí, eso Gese- foi o que arruinou a súa O carreira. problema de Gese foi a súa cabeza, evidentemente. Claro. Bueno, vamos a falar un pouquiño, xa que estamos mesturando Madrid e o Depor, non? Gese ex-madridista. Ahora xa estamos no serio, Fernando, os dous. Fernando Soriano xa está traballando. Se falaba dun xogador holandés, Gisehard, non sei se o dixen ben, pero bueno. Sí, pero que ninguén coñece. Gisehard. No, pero ahora a ver si é capaz de decir o equipo do que xoga. El Graafschap. De Graafschap. Sí, un equipo da segunda división, parece que é o mellor xogador desta tempada na segunda, o quería o Twente, entre outros. Fernando Soriano está a traballar. Que lle pedimos aos Reyes, Blanco? Home, eu estuve en Un dianteiro, claro. a semana pasada nun programa que fixo a cadena COPE aquí no Teatro Colón, que me invitaron, e ali xa Fernando Soriano lle preguntou Juanma Castaño, dixo que tiñan previsto facer de 6 a 8 fichaxes. Entonces, seguindo esa línea,
Eu me imagino que van a fichar un porteiro, eu creo que Parreño é o terceiro, non vai a seguir. Nin Puerto, nin Eric, nin Parreño. Crees que o Parreño non? No, eu penso que non, que Pois debería. máis que nada pola temporada que estuvo aquí e o que a raíz de vir o Ferdio non volveu a xogar, entón penso que quere xogar nun equipo, sabe que aquí non ten futuro, para facer de segundo sin xogar non creo que queda él. E despois Pelas cosas que dixo me parecía como que sigue, non? Teñen que fichar dous laterales, a pesar de que poida seguir Ximo, o Escudero xa se despideu, e depois teñen que fichar outros dous para o medio campo, e o que tantas veces vimos reclamando aquí nesta tertulia dos Luz, o tema do dianteiro. Con Calvos que idades? Ao parecer nin Grajera nin Mulatieri teñen esa cláusula, porque hai outras que as anulan, non? A cláusula de ascenso e de renovación directa. Entón, Mulatieri non sigue, quedou claro estes días que non sigue. Vos quedades con Zaca ou non? Porque Si non aparece nada mellor. goles meteu. Nah, pero goles meteu, estamos falando de segunda división. Se aínda Sí. si lle costou e lle quitou o puesto un chaval do filial que se chama Vilen Songo, e o sentou no banquillo a Mula e a Zaca, entonces eu penso que nin Mula nin Zaca lles vexo moita continuidade aquí, que non vai a votar a todos, pero bueno, non me vexo o dianteiro po E Deportivo. a quen traes? Porque agora... Eso vou. Blanco, non A sei ver, se ti oíches o rumor. A mí me chegou por aí nos mentideiros que o Deportivo lle podría interesar si chega a un acordo. Jamie Vardy, O ex do Leicester, non? o ex do Leicester, que, bueno, un xogador que despuntou tarde na súa carreira, pero ganou a Liga co Leicester Moi maior, fai 10 non? anos. Ten 38 xa, me parece. Bueno, si Esta trajamos tempada a- acaba de estar no Pisa, en Italia, e o Pisa non creo que teña máis recursos co Deportivo. Descendeu o Pisa, a segunda italiana. Vardy está libre, vaise de aí. Igual lle apetece probar en España. Dudo moito que o Depor fiche un xogador con 38 cando está Pero é mediático, ademais. dando baixas como Se acaba de estrear un documental de Netflix sobre él. como Escudero, como ahora mismo Ximo, que están aí, o problema que ten Ximo é precisamente pola edad, e as Sí, lesións que vai tendo, non? 37, non? Entonces, claro, aí está o problema. Se non tuveras edad, falan de que Pero para ter veteranía, Rescindeu- un xogador internacional. rescindeu buah, Muriqui xa con Mallorca. Se vai para o Fenerbahce, parece ser. Entonces, Volve bueno, para o Fenerbahce. Podía aí puxar o Depor e No, pero mirarte- Muriqui ten moitas novias. Claro que ten, claro. Bueno, pero É que- o Depor agora é un equipo de primeira división. É Xa goleador. estamos a falar dun equipo de segunda, é un equipo No, de pero que primeira. hasta o Barça deixou caer o de Bueno, Muriqui, sí. Ao final parece ser que volve para o Fenerbahce, que de onde saliu, e bueno, porque estuvo a gusto ali e tal. Pero se non podría ir para a Premier ou Sí, para un equipo de Champions. Hombre, está claro que en segunda Incluso non para vai Madrid, xogar. non é descabellado. En segunda non vai a xogar, pero quer decir que ten que apostar por un tipo de xogadores dese nivel. No, pero dos que ten baixaron, por gastar. exemplo, do Mallorca, Darder, Claro. ese tipo Sí. Pero Sí, non vos sí. parece Dos que non suban, pois Claro. un Embarba do Almería, bueno. non vos parece que Si non sube. que a dirección do equipo está a apostar por xente máis nova? Din que quere ter o 25% da plantilla de Abegondo. Eso foi xa unha da, vamos, xo ven repetindo Escoté de que quere eso 25, pero bueno, ahora mismo non sei as baixas que vai a dar, si se vai a ir Jeremai ou non, porque ten a Jeremai, ten a Barcia, ten a Noé, Barcia seguirá. e igual, eu non sei se eses 4. É o que mellor saca o balón, Pero quen vai a coller para subir outros 4 horas do Fabril con experiencia para a primeira, non vexo eu aí a ningún, non? Entonces, si pretenden ter o 25, algún deles ten que quedar. Outra cousa é se vai quedar Jeremai ou non. Son o vai quedar. A mí me parece que Bill va a Sí, quedar. sí, sí. Ayer outra vez en 4 camiños de noite lle cantaban Jeremai quédate, quédate, o sea que a cousa non está todo Igual se bien. queda unha temporadiña máis, a ver como vai a cousa. Eu penso que se queda. O que pasa é que, claro, tamén é certo que a cláusula tiveron que subir. Se fala xa de en torno aos 100 millóns e o Sporting Lisboa non creo que chegue aos 100 millóns, No. sinceramente. Claro, a quen fichas, decía Fernando, a quen fichas hoxe? É dicir, de primeira división o Depor ahora ten máis cartos, porque creo que mínimo de televisión son 40, pero claro, en primeira división 40 millóns como que máis complicado. Sí. Entón, que vai facer Soriano, entendo eu, está mirando a segunda, non só de España, e vai traer xogadores para min novos. E esa fichase do que se fala, que non é seguro, pero ele admitiu que era un dos que viran, este holandés. Por onde credes vos que poden ir os tiros por aí?
Porque Home, xente maior non creo que traia. No, eu tamén digo que xente maior non vai a Vale, traer. pero un veteraniño ou dous así tipo Jamie Vardy, eu o traería, Home, si Pero non hai- creo que faga esta pero dirección con, deportiva. Con esa edad non o trae, eu penso, non sei, pero penso Aparte que... dos cartos que sabe pode que pasa costar. ademais? Porque o tema da idade o teñen moi E se mentalizado. che poñe Modric a tiro? Modri vai para a directiva do Madrid. Bueno, pero imagínate. Nada. No, ven hoxe en día tampouco. non, Mira, eses xogadores mediáticos, o único que poden facer para un equipo é incluso atraer moito máis número de socios. O Depor ten 4.000 lista de espera, non pode admitir nada, ningún, é que non hai sitio no O campo. sea, eu me quero facer socio Non e podes, non podo. No. Entras en lista de espera. Hai lista de espera, 4.000 ahora Xa, mismo. xa, xa, E ao xa. non haber ampliación polo tema mundial, é que non pode admitir máis. Entonces, eses xogadores de gran nombre, ou podía ser Carvajal, por exemplo, que viñera, Tamén, porque Bueno, non? porque Carvajal Pero bueno. aínda ten unha idade que Claro, tal, ten pero 32, Lucas 33. Vázquez, Lucas Vázquez tamén, que de Curtis. pero que podía haber ese tipo de xogadores como cando fixo o Lendoiro Claro, o Super Depor. é que se construíu así. Pero bueno, aquí xa o Deportivo está falando de Casado, está falando de xente Cedido, xoven, igual cedido. ao mellor cedido. Casado dixo Soriano que non falara con ninguén. Bueno, pero é que é o que ten que dicir. Non pode Tamén é decir que verdad. sí, No, é que o Casado tema, era un jugadorazo, o tema Sí, de- pero bueno, preferirán cedelo a un equipo estranxeiro que non... a nivel de Secretaría Técnica ti non podes decir ahora sí, pois falei con fulanito. No. Lle preguntaron 14 veces a Benashi pola cláusula de Jeremiah, non o dixo o doble, pero non dice cantidades. Sí, bueno, deixou caer 3 cifras. Claro, o sea, É dicir, os 100 millóns. É do que estamos a falar todos os medios últimamente. Pero te chega a Premier... A ver, Pero eu son o que diste, se o fillo de Frank, si Nico, pagaron 65 por él, e que Jeremai vale o doble, Bueno, cuidado, a mí me gusta moito Nico González, sí. A mí me gusta moito Nico González, sí. Me gusta. A ti non te gusta porque foi para o Barça, pero a mí No, non sí, é por eso. Sí, se fora o Madrid decías que era un jugadorazo, pero Foi por Madrid Noel e tampouco me gustaba, bueno, Noel foi unha pena. A lección que fixo e Trille tamén, a mí parece que se equivocaron, pero bueno. Está triunfando no Tenerife ahora. Entón, Noel. sí, E Trilli? no Sí, Valladolid. está lesionado. Pero... Valladolid. No Valladolid. Sí. E Noel Tenerife, non? Tenerife. Acaba de ascender a segunda. Sí, no, eu encantado, moi contento por él, pero creo que se equivocou cando se marchou ao Madrid. Bueno, ahora lle están tamén tratando de elevar as figuras de Abegondo, Sí. Fichou o Madrid un cadete, ahora creo que un infantil o Barça. Lema, sí. sí. Que parece ser que o Depor non pode facer nada porque No, antes dos 16 hasta non esa hai edad, se o chaval e a familia queren marchar, non hai forma de non hai atar. contrato profesional, lle ofrecen ventaxes de ali de Sí. un colexio bueno, E moitas veces incluso, depende que familias, pero empleos o pai. claro, sí. E iso non está, digamos, non está prohibido pola lei, entón e o Deportivo, bueno, pues ten aí ao mellor unha vía que debe explorar para ver como pode protexer a canteira. Bueno, Real Madrid, que facemos con Madrid? Non sei que por facer. Son este domingo xa as eleccións, no... Quen vai Son gañar? este xa? Creo que son estes. Riquelme ou Florentino? A ver, vendo así desde fora, a min o home este, o Riquelme este, é que non mo creo, vamos, pareceme. Dixo Florentino outro día que detrás del pois están os de Ramón Calderón, o equipo de Ramón Calderón, que xa se ve o que fixo no Madrid e fai cando estivo, que este Enrique Riquelme que simplemente é unha marioneta. Mira, eu non lle vou discutir a Florentino. Florentino ten o ceo ganado, Bueno, que calquer aficionado menos este ano. sí, vale, pero eso non emborrona os 25 anteriores. A mí sabes que me lembra un pouco a Lendoiro. É dicir, un dos que conseguiu maiores glorias deportivas, sí, non é descabellado. pero que non co fracaso económico en Lendoiro, porque foi un desastre ao final, non? Bueno. O tema económico. Pero Florentino tampouco creo que os libros se estén a cuadrar. Ahora podía deixar paso a xente máis xoven. Xe que é verdade que despois das últimas declaracións e cos anos que ten, tampouco Que pensei que non era tan maior, Tampouco xa... entendí o de Riquelme, que igual mo podes explicar, o de levar 4 autobuses a final da Champions. Pois de regalo Pero con que sentido? Porque aí non xogaba ningún equipo español. populismo. Fernando, igual que a pancarta de la Porta en Madrid. Sí, populismo.
Bueno, claro. pero a pancarta É que- oye, é contra o é que Madrid. si- é que si non gana- planta ali, Pero pero bueno, a ver. dous equipos estranxeiros, o PSG Sí, e o Arsenal, pero e planta 4 autobuses pero é do o Madrid. partido máis importante do ano. Bueno, é como un regalo, un detalle. Ou é Sí, para no? pescar en eses dous equipos para traer xogadores. Máis ben. O gallar, pero Igual carga o autobús. a mí me fai moita gracia que un candidato que a priori e a posteriori vai perder, Sí. por maior ou menor marche, pero vai perder, que xa ten un entrenador atado. Claro que o tes atado, eu son que Guardiola che digo, sí, total, non vas ganar, claro que No, vou Guardiola contigo. non lle vai, É un exemplo. Sí. No, se di que o que ten en carteira de Cés Fábricas. Me extrañaría que fora SES para o Madrid. Cés, cando era xogador xa se deixou querer polo Madrid, máis dunha vez, cando era se deixen xogador. querer, Pero bueno, de todas formas as seleccións, polo que dicen os sondeos están 90-10 a Sí, favor pues de unha cousa así, Florentino, o sea que unha cousa non ten así. sentido. non ten moito, non Ahora, ten moito que moita él dice que, perspectiva, o ¿no? sea, que comentan é que está preparando con vistas ás próximas, non a estas. Sí, E sí, bueno, que está para facendo, darse a coñecer. pero que en estas que é un fracaso total para él, Sí, sí, bueno, entón pois seguiremos coa súa florentineza, ou seja que la vida sigue igual. E a ver que nos trae, se fala por activa e por pasiva de Mou, pero non teño tan claro, Non me disgustaría, pero máis de cara ao espectáculo que outra cousa, aí. Que necesita o Real Madrid? O Madrid necesita un Ancelotti, pero que volva a conectar cos xogadores. Xa, necesita un adestrador que manexe o vestuario, sí, que é que complicado. poña orden, un profesor. Un Zidane, un Zidane. E que se xa respetado, Un claro. Zidane. Porque se ti metes a un da canteira ou un de aquí de primeira que destaque moito, pois Sí, Marcelino, Michel, Marcelino, sí. Non o no Rayo, vexo a Marcelino no Madrid. que fixeron No. grandes campañas, pero non, eses tipos de xogadores non consideran a esos adestradores. Non, nin Emery, No. ni... Fíxate, marchou Arsenio no Madrid, non lle facían caso aos bueno, xogadores. pero eso foi unha broma. O da serio, No, Madrid no, foi unha broma. pero Arsenio era quizáis o máis respetado e por eso o levaron Sí, ali, bueno, pero os xogadores o pasaron por riba. Del. totalmente. Un tivo respetado. E non eran tan divos como os de agora, Eran divos, pero eu creo que os de agora ainda son Eu máis, penso que os de antes eran máis divos e os de agora son máis nenos, máis niñatos, Sí, bueno, no sentido unha da forma palabra, de decilo. ¿no? Claro, máis como inmaduros con esa inmadurez e esa arrogancia que dan os cartos a estas edades. Sí, sí, a mí sí. me parecen máis inmaduros e os do Madrid entón, Bueno, Fernando Hierro... É que mira, ahora calquera de medio pelo, mira que me fixo gracia, entre comillas, ver que se fala tanto estes días dos concertos de Bad Bunny en España, a famosa casita rosa donde van todos os VIPs e tal. O sábado, creo, viernes ou sábado, foi o primeiro concerto en Madrid. O Metropolitano. Bueno, Álvaro Carreras, vale, hasta aí ben, non me sorprende, pero Isi Palazón. Desde cando é VIP Isi Palazón? Desde que chega ao final da Por conferencia. xogar a final, claro. Ollo, xa me gustaría a mí ter a No, Isi Palazón home, no sí, Depor. eso, unha cousa non quita a Parece un outra. jugadorazo, No, yes. Que vos pareceu o comportamento do Rayo Vallecano na final da Conference? A mí me parece... Moi ben. Bien, Me tuvo gustou mala moito. suerte. Non tirou a porta, pero... Claro. Pero xogou, foi Sí, porque o Crystal sí, Palace sí. tampouco tirou a porta que tuvo Hombre, Sí, unha non, ocasión. unha vez. O Rayo é un equipo modesto. O Crystal Palace é o sea, ten 4 veces o presupuesto Sí, pero do non Rayo. xogan un Pero, pimento, sin embargo, para un 0 non, o, Sí, o o Rayo é de guerra, Podría haber ganado calquera dos Sí, dous, sí, sí. tranquilamente. A mí o Rayo, todo o meu respeto, me parece un equipo que xoga moi ben o Sí, fútbol. sí. A mí me cae moi ben o Rayo. Non me importaría ter o adestador Pasa que ahora se vai o adestrador. Sí. O Villarreal parece ser. Parece Eso ser, dicen, sí. sí. Me parece un adestador moi bo. Tamén me gustaba Iraola, pero me gusta este especialmente. Iraola ollo co Liverpool, Sí, non, se vai para o Liverpool. Parece Ai, ser que a rumoroloxía é o que di. todo pero apunta que se vai para o Liverpool. Decían que podía ir para Francia, tamén ou para outro da Pacho. Alemania, o de Leverkusen. Xavi Alonso no Chelsea, bueno, imos ter unha Premier divertida de carai. Vendo a final da Champions e con 2 adestradores españois, cuidado, que Sí. A mí recordoume un poquito ese Arsenal, me dá un poquinho de pena porque ten un equipazo, Sí, pero xogou a pero mira, defender. é a justicia poética. No, Sí, no, e non sabe, estou de acordo. che digo por qué. Home, propuso menos que o Paris Saint-Germain, evidentemente. Che digo por qué. O Arsenal xa dende fai 2 anos se ven falando de que é o mellor equipo do mundo, o que mellor traballa o balón parado. Faltas, corners, penaltis, saques de banda, todo canto hai, que o ten todo medido.
E a ironía é que perdeu polo balón parado por penaltis. Por Esa é a ironía. por- E que además non porque o pararon o porteiro por sorte, non, os tiraron fora. Por Concho. certo, e ahora que o disse, xa nos marchamos porque estamos fora de tempo. A Fernando, Blanco, para ti, ese penalti por xogada de Barasquelia tiña que estar fora do campo, non? Porque estaba sangrando, teña unha herida sangrante, en teoría o árbitro non lle podía deixar xogar. A mí me sorprende que a eses niveles, despois nos queixamos aquí dos arbitraxes. Que te pareceu? A mí me segunda. pareceu baixa o árbitro. Eu penso que incluso foi penalti na xogada de Madueque, eu non? creo que aí se equivocou. En esa xogada incluso non foi nin a revisión do VAR. En esa ou dúas máis, é dicir, a mí me outra, parece- Esa é máis flagrante. Que ese quizá. nivel que estén así. E o penalti que do PSG eu miraría outra vez, hai contacto. O que pasa é que o xogador non debía estar xogando. Esa Barasquelia. chulería tamén de É que por eso. cando vai sacar o córner pita que non lle deixa sacar o córner, xa, porque, bueno, sí que é verdade que está perdendo tempo. Bueno, pero eso ya estuvo ben, porque hai estaban perdendo cousas tempo. que a veces en unha final de Champions, porque eso sí que é verdade que despois son un referente para todos estes árbitros e o próximo día o faen os outros. E sobre todo o que máis me chamou a atención o tema das tarxetas, o listón. Sacou algunhas tarxetas amarelas que non tiñan sentido, non? Sí. Sobre todo en unha final como esa tes que ter un árbitro que este a altura, Claro, que este a altura. claro. Se xogan moitos equipos, son moitos cartos, queramos ou non, o fútbol moderno move moitos Sí que é cartos. verdade que o Arsenal fixo un gran partido e a pesar de haber perdido e quedar, pues bueno, su campeón, pois lle deron os honores todos e viaxaron, o sea, estuveron no autobús descapotable por Sí. todo Londres. Fixeron- Bueno, ¿Cómo se celebrando a Porque a premio, campaña celebrando é a unha premio. campaña para eles. Como se chama? Rúa, facendo rúa. ¿no? The Street. Rúa Petín. Pero eso. Pero quizás tamén en Fernando, ahora sí que remato, a ver, pero a proposta futbolística foi dos Paris Saint-Germain. Sí, pero bueno, sabían, o sea, son dous grandes adestradores, dous estrategas Que se coñecen ben. sabía, o explicou moi ben tamén Luis Enrique, dixo, sabíamos que si entrábamos polo centro o Arsenal é imposible, polo medio non lle podes entrar. Pois se A pasaron único- medio partido entrando polo centro. E a única referencia depois no descanso, cando rectificou algunha cousa, foi entrar polas bandas e centrar, e bueno, sí que tuvo tamén unha pizca de suerte, e ao mellor, pues bueno, si fora como no boxeo sería combate nulo aos puntos, Sí, ¿no? Pero sí. a veces o dixo tamén Arteta de a sorte dos campeóns e a experiencia que ten o Paris Saint-Germain a veces lle pesa tamén a outros xogadores, ¿no? Bueno, o Arsenal é o Atlético Madrid da Premier. Tamén, xa verdad. Sí. Non, Bueno. sí que é. O Pupas, non? O Pupas. Como de, porque esperemos deixe de selo. Xa perdeu dúas finales de perder a co Barça, de Raica, a primeira, non sei se xogou outra. Creo que ten unha recopa, perdeu a recopa do Zaragoza con do gol de Nallín. Sí. De feito era a primeira, eu pensei que xa tiña algún, sería a primeira Copa de Europa. Sí, de haberla ganado, sí, era a primeira. Unha pena, a mí me dá pena por Arteta, pero bueno, creo que merecían, pero bueno, non o conseguiron. Falamos a semana que ven, nos queda o mes de xuño, logo vos deixo, de verdad que vos dou vacacións. Vale, joder, porque queremos ir a Ibiza con os xogadores que Claro, están todos alá. Claro. Se van a Ibiza. Me dixeron que estaban Vinicius, Mbappé, Claro. Courtois Eu pensei que decías os do Depor. e os do Depor, me imagino que Algún irá. No, pero hoxe e mañán creo que teñen un par de compromisos que lle queda todavía da agenda e despois marchan para Ibiza. Pero a donde van a ir? Se xa foron a todas as No, institucións. lle Bueno, queda Blanco, non digas máis, que logo saben onde estamos. Logo saben onde Eu estamos. digo que lle quedan un par. Bueno, De bueno, momento non poden marchar. Xa tes as habitacións reservadas, non? Xa che dou primicias e xa... Xa vos contaremos desde ali. A semana que ven, por certo, vamos a investigar que pasou cos trozos de céspede. A ver onde os están. levaron. Sí. Sorte. A ver se están en algunha finca por aquí en Culleredo. Fernando Blanco, Fernando San Pedro, grazas. Veña, Un como placer. sempre. Eso.